Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias e moi boas tardes. Resulta que facer un programa nun medio de comunicación en directo ten esa extraña paradoxa que un se dirixe a un público pequeniño, pero detrás está escoitando un público moi grande. E como ás veces as cousas se escoitan de diferente maneira, un non sabe a quen dirixirse exactamente. Digamos que a min sempre me gustaron os locutores aqueles que creaban emocións, aqueles locutores clásicos que recreaban situacións que a veces non se correspondían na realidade co que estaba sucedendo. O caso aquel do locutor que perdera o avión e tuvo que retransmitir un partido inexistente desde a habitación do seu hotel. O caso de moita xente que se ve necesitada a relatar unha situación e esa situación non dá para máis. Así que moitas veces a imaginación e o feito de ter a cabeza libre é moi positivo. Neste caso, hoxe, como describirvos os que estades no coche, os que estades cómodamente sentados na casa, que sodes máis intelixentes, porque na casa se está moito mellor que aquí. Describireivos pois que nos encontramos en un estudio pequeno, que a imaxen que ven á cabeza é aquela que decía o meu compañeiro César Longa desa habitación da famosa película dos hermanos Marx, onde se van metendo un por un e ao final non caben todos e salen. Estamos así como unha especie de lata de sardiñas con 45 grados de temperatura a sombra, pero estamos absolutamente contentos, así que, pero con certa envidia os que están na casa, evidentemente. Así que, benvidos a todos, esta é a presentación do meu disco Albeida. Acabamos de empezar cunha introducción suave, tranquila, que protagonizaron esas zanfonas e esos músicos que despois vos irei presentando e cos cales me sinto absolutamente orgulloso de estar hoxe compartindo escenario. E despois foi un tema alegre, un poquinho desenfadado, que se chamaba Bugambilias, como ese cor traveso das froles que levan ese nome. E a continuación imos tocar unha alborada tradicional que aparece nun cancioneiro que está contido nun libro fantástico que era Aires da Terra, a poesía musical de Galicia, que publicou José Luis Calle e que aí está recopilado todo o arquivo de un señor que se chama Perfecto Feijóo e que foi un dos pilares fundamentales da música galega deste século. Aí ven esa alborada tradicional que eu me permitín o luxo e a desfachatez, por decirlo así, de chamarlle Albeida.
polo camiño claro, non me veñas pola sombra, que quero ver os teus pasos namorado. Ven polo camiño certo e os sendeiros do amor, como os camiños do canto debense facer dereito, debense facer dereito. Polo camiño claro, non me veñas pola sombra, que quero ver os teus pasos namorados. Ven polo camiño certo e os sendeiros do amor, como os camiños do campo, debense facer dereito, debense facer dereito. Non é unha cuestión de hoxe, nin é novedad que en Galicia os lectores gabemos a calidade inmensa dos nosos escritores. En Galicia temos unha lírica digna heredeira da lírica medieval que asombrou o mundo. En Galicia temos unha poesía impresionante e é unha pena que non teñamos capacidade, oportunidade e ás veces tempo de ler tanta poesía boa como se publica. De alguma maneira, estas cancións que eu compuxen sobre textos de poetas galegos contemporáneos queren ser unha homenaxe e unha lembranza, un recordatorio de que eso existe, de que está aí e de que é unha das mellores maneiras que temos hoxe en día de non caer na mediocridade mediática que nos invade. A lectura da poesía e o exercicio da imaginación é algo que non debemos deixar nunca pasar de moda, é algo que ten que estar presente sempre na nosa actividade cotidiana. O que acabamos de escoitar, o texto era de Ramiro Fonte, chamábase Cantar do Camiño Claro e, como comprobachedes, falaba dunha maneira moi fermosa de como se deben abordar as relacións de parella no mundo actual sin facer grandes alaracas sociolóxicas, simplemente xogando cas palabras, que é como se debe despertar a imaginación da xente. E o que vou a cantar agora, o que imos interpretar, o que imos tocar agora, chamase Ule. Para os non galegos, esa palabra despistaos un pouco, quere decir huele, quere decir que unha sensación como é a do amor, que se vai, a do amor que regresa, se traduce nunha sensibilidade, digamos,
cutánea e olfativa. Ule esta tarde como cando regresas e soño eguas agallopando na mar brava. Ule esta tarde como cando regresas e soño eguas agallopando na mar brava. Esta sangue derramase como auga sobre o cemento no outono e ule o rastro que deixan os paxaros cando fuxen en sol por esta espada. Así rasga túa presencia e fagome celebrando. Así rasga túa presencia e fagome celebrando. Esta tarde como cando te marchas, levas contigo as miradas brancas, a singradura dos dedos na ternura. Así fico mar tan tristemente en calma e eu canto. Así fico mar tan tristemente en calma e eu canto. Como cando te marchas, levas contigo as miradas brancas, a singradura dos dedos na ternura. Así fico mal tan tristemente en calma e eu canto. Así fico mal tan tristemente en calma e eu rasga túa presencia e fagome celebrando. Así rasga túa presencia e fagome celebrando. Muchas gracias, muy amables. Moncho, ¿qué tal? ¿Ti como ves? Ben, ¿no? Perfecto. Jo, non te pases, hombre. Teño aquí un gran amigo que me dice, sigue sin xebrar que ruína. Bueno, pois Ule esquencíaseme de decilo e algún freudiano dirá, jo, que esquecemento. Era da miña irmán, Ana Romaní, que está por aí agachada sin que non quere que ninguén a vexa. Hai unha figura na poesía galega que todos adoramos e rendimos o máis grande dos respetos
pesar de que era un home un pouquiño voluble. Se chamaba Álvaro Cunqueiro e fixo un alarde deso que nos fai tanta falla, que é a imaginación. Hai un ciclo de poemas nos que el trata de imitar a lírica trovadoresca galaico-portuguesa do medioevo. A este ciclo de poemas pertenece a canción que imos cantar agora, Nos ollos teus. Moitas gracias, moi amables. Moitísimas gracias. Sempre que hai un produto musical hai un autor ou autores e despois está quen o interpreta, e realmente un autor ou varios autores sin intérprete non valen absolutamente nada, por moito que se queran empeñar en facelo. Así que eu tuve a sorte e o privilexio de poder contar para facer este produto musical con xente extraordinariamente hábil e dunha sensibilidade extraordinaria para estas cousas. E quixera empezar a presentarvos a xente que está hoxe conmigo. Esa fermosa voz, timbrada voz, era a de Mercedes Arribe.
E tamén tiñamos en outros temas unha guitarra que está sempre a punto, pertenece a un home elegante na súa presencia, na súa execución, a un tipo con clase, a un gran guitarrista como é Marcos Teira. Non sei como vamos de tempo, moi mal como sempre, porque un ten o defecto de enrollarse. Creo que Anxo Pintos e máis eu somos que máis nos enrollamos en escena neste momento, non sabemos parar. Anxo ten unha expresión boísima que dice que eu teño unha enfermedade sexual que se chama verborrea. Pois a mí pasa unha cousa parecida. Así que imos facer música. Música tamén con texto. Con texto en esta ocasión de Lino Braxe, que botándolle valor á vida descubriu esa fermosa estrofa que di: cando todo o teu redor sexa decadente e o cansancio transfigure o soño e a derrota, construye desafíos para a indiferencia. Sexa decadente e o cansancio transfigure o soño e a derrota, construye desafíos para a indiferencia. Todo teu redor sexa decadente e o cansancio transfigure o soño e a derrota, construye desafíos para a indiferencia. Tras caballos paraísos na súa vida de acouca o odio antigo, rasca o aleño os paraísos. E na súa vida de acouca o odio antigo. Dios paraíso en la suavidad de acunca o Dios.
Un luxo a batería, Fernando Llorca. Na percusión e na zanfona, a millor das máis novas, Lucía Martínez. Ese baixo é a locura, King García. Nas gaitas, no acordeón, na zanfona, na flauta, Magolla, Bodega. Non sei se escoitan vostedes o silencio. Había unha marca de discos que se chamaba ECM, que tiña un lema maravilloso: o mellor sonido despois do silencio, como que ven a continuación.
Moitas gracias. E no violín, unha xuventud con sabor cubano, Maida Toledo. Levan o traxe de gala, deixan o de cada día. Miña nai me la toda, brandas con da romería. Levan o traxe de gala, deixan o de cada día. Axúdame a cantar e axúdame o que quixer. Axúdame a cantar, se non vou enrouquecer. Canta, compañeiro, canta, canta, que Deus te deu gracia. A miña cantona di que quedou non volta liñada. Miña nai me la túa, rama cuanta romería. Leva con traxe de gala, deixan o de cada día. Esas voces do público que non las podes pensar. Dices que canto ben, para ti canto bastante. Se non me queres oír, arreburro para adiante. Este cantadiño novo que gozo para levar. As cenas da miña aldea saben reivindicar. Miña nai é mala túa, bastante romería. Leva cosas de gana, deixa co de cada día. Miña nai é mala túa, bastante romería. Leva cosas de gana, deixa co de cada día. Miña nai é mala túa, bastante romería. Leva cosas de gana, deixa co de cada día. Gracias. Moitas gracias. Quixera dar a benvida a un extraordinario grupo, eses que non se deixan levar polas modas, eses que manteñen unha extraordinaria tradición viva, a tradición que nos representa e moitas veces nos simboliza. É a tradición da música de gaita máis pura, sin aditamentos militaristas, por decirlo así, como están demasiado de moda ahora. É a música de Treixadura. Un aplauso para eles, por favor.
Ahora van vostedes a ver o que é bo. Rodrigo Romaní. Bueno, acaba de decirme alguén do público un adxetivo calificando este concerto que non podo reproducir, vou dicir para que se asemelle que é impresionante. Dice algo diferente. Rodrigo, antes decía que noraboa por Albeida, agora despois de escoitalo sei que o digo ben alto. Noraboa por Albeida. Moitísimas gracias, hasta sempre. Quedamos con canción máis? Unha canción máis, sí. Imos alá, un aplauso.
Música